familia, que? Como estamos? Ollo ca receita que traemos hoxe e ollo co espírito que temos marino tamén. Xa verades como vai a historia. Porque non moitas veces empregamos, por non dicir nunca, eu empreguei no Estache Bo as algas. E hoxe temos unhas alguiñas aquí, uns espaguetes de mar. Xa veredes que cousa tan maravillosa. Pero primeiro de todo, xa sabemos como facemos todo. Que tal estás, ó? Como che vai todo? A ver, contame a verdad. Gústache as algas? Na túa vida comiches algas? Veña, veña, sí que sí. Porque cando ven unha ola así, estás na praia e ven tal, e ruxes un pouco, bótate polo chao, a veces metesche na boca un pouquichiño dunha alga deste que se chama un mergallo de mar, ou un pouco de codium, ou un pouco de leituga, que tamén lle chaman. Que sí, home, que sí, que as algas se poden comer, ti non te preocupes. Acórdate de min e mira a receita doxe, porque temos un guiso meloso de chipirós, cunhas ameixas, cun pouco tamén de nabo, un pouco de fideuá e de flipar. Por aquí temos algo de caldo, vale? Caldo de peixe neste caso, para que, como sempre, en vez de auga, nos facemos sempre un pouco de caldiño, pero valería auga, acordadevos. Os chipís, ves? As luriñas ben bonitas. Por aquí temos un pouco de espaguete de mar, temos algo de azafrán para a cor, temos un pouco de tomate concentrado, aunque valería calquer outro tomate, temos allo, temos nabo como vos dixen antes, un chisco de viño, un pouco de fideo de fideuá, do que ten o burato. Para este, como vamos a empregar pouco, gústame bastante, a máis aguanta moi ben a cocción. Algo de cebola e despois por riba, para meter sabor marino xunto con esa alga, ameixa. Vaya maravilla de guiso meloso e vaya maravilla ter con nós a Lidia, como sempre aquí. Moi bons días, Lidia. Bons días, Iván. Que tal, como estás? Moi ben. Ai, Dios mío, como me gusta que estés ben. Pero ese refrijancho que me traes hoxe por aquí... É para... secando, que non te cuidado de metelo nas nosas luriñas. Moito cuidado que moito refrijancho. Non ves que eu vou sempre liso. Pero a mí un tirabeque por aquí deses tampouco me importaría para nada, de nada, eh? Mira o que temos hoxe. Un guisazo, vale? Un guisazo co que imos empezar marcando xa as nosas luriñas. Falamos moitas veces das luras, que a nivel graxo creo que son maravillosas e a nivel tal, pero, porque casi non ten grasa, é totalmente músculo, sí. Non? É un animal que é un músculo, un cefalópodo destes como o polvo, como a pota, que tamén traballamos con ela, como o choco, bueno, hai moitísimas, pero a realidade disto é que ten sempre esa traballada de cocción, que non te podes pasar porque encoiracha moito, pero se despois guísala durante unha hora e pico, volve a poñerse no seu sitio. Nós, hoxe, como xa fixemos algunha vez, para que teñamos na casa un pouco de ideas, bueno, no teu librillo sempre hai moitas cousas para facer, non? Pois neste caso, ímolas selar, ímolas reservar e despois, ao final de todo, para que non perdan esa cocción e queden aún con textura, pero que estén brandiñas, ímolas volver a incorporar ao noso guiso. De feito, hoxe hai un guiso extraño, porque lle vou meter fideuá. É unha mestura curiosa. Voulle meter nabo en vez de pataca. Hai un nabo, despois falaremos, hai un nabo que é amarelo, que incluso é mellor que este porque é un pouco máis fariñento e parecese un pouco máis a pataca. Valería tamén unha batata, ou a pataca doce que falamos moitas veces, ou calquer outro tubérculo, verdad? A chourovía, esta, tal. Pero, neste caso, como encontrei eso, quero que tamén teñamos na casa a veces a opción de dicir, eso tamén se come. Sí, se o guisas ben, tamén se come. Veña, imos para lo. Hoxe, ademais, imos facer todo nunha tarteiriña. Todo aquí. Si manchamos menos. Manchamos absolutamente de nada. Eso que te lo en conta tamén, que hai xente que cociña moito, pero despois non limpa, sabes? Se queda a cociña... Sigo cho eu, que sei que te lo en conta. Limpar, a mí non me gusta nada. Vouche dicir a verdade. Bueno, si hai xente, ia dicir, a ninguén lle gusta, pero si hai xente que... Hai xente que sí, cuidado... Que relaxase hai xente que sí, cuidado. Mira, moi pouquiño aceite, moitas veces ainda non emprego nada, pero neste caso quero empregar un pouquichiño porque o sabor todo vou no traer aí para despois botar a cebola. Cólleme a cebola xa, porfa. Vale, si, dicías que non lle gustaba limpar, eu teño un colega, Juni, chámase. Jorge para a xente que non coñeza, pero Juni. É de verdad, cociñar... cero. E comer sí, e lambón tamén, pero cociñar cero. Pero gústalle lavar e fregar os pratos, e secalos. Levántase sempre sobre as 12 e 1 da tarde xa, para tomar o vermú, para tomar os cacahuetes e tal, non che fai nada. E digo eu, como? Ti tranquilo, que eu levo aquí un cacho, un anaco pelando nunha historia, cortando verdura, para que todos comamos moi ben, deixolle todo estrado así, e despois a limpar. E tal, como lle gusta. Toma aí, Juniño, pa ti. Veña, o que facemos por aquí é coller tamén esta cebola e ímola pelando mentras eso non quece, porque un dos trucos fundamentais,
hai xente que despois enfariña. Poderías enfariñar tamén, a luriña. Pero neste caso non vou enfariñar, vou na meter así. Entón, o que estou facendo é que colla ben de calor ese aceite. Así que estou facendo un pouco de tempo. E mentras fago ese tempo, o que fago é limpar a cebola. A ver, contame ti, que tal? Que últimamente non che preguntei nada de como dormiche, porque xa sei que non és de moito dormir. Que tal? Esta noite deixaronme dormir. Sí. No, deixaronme dormir. Claro. Hai que coller, deixaronte dormir, vale. Non é só querer, é poder tamén. Tamén tes toda a razón. Mira como hai xente, claro, hai xente que ten privilexios, hai xente que non consciente os privilexios que ten de poder dormir. Bueno... A xente, por exemplo, que cuida persoas dependentes, non? A xente que... Mira como estás aí de por outro lado. O teu sorriso dixo outra cousa. Mira como ri. Na casa todos sabemos que esta noite hubo jaleo. Non te metas, que estamos na mañá aínda, veña. Estamos no horario infantil. É un horario infantil, pero mira, dormiche ben, non? Dormín ben, nótaseme moito, ademais. Sí, pero eu creo que... Porque a cabeza cando funciona... Eu creo que non foi de dormir, pero bueno. Vou non deixar aí, vale? Vou non deixar aí, veña, vamos para lo. O que facemos nós neste caso, como facemos sempre, xa me metí un pouco con Lidia, moito me gusta, é con estos, ben sequiños, eu teño seco xa, moitas veces empregamos un pouco de papel de cociña, recordas, vale? Neste caso, como teño sequiños, para aquí, e empezamos a facer neles, mirade. A veces saltan un pouco, tede cuidado, epa, ti non te macheques, que xa sei que eres un pouco que te me queimas. Seguriña, que diría. Bueno, faz ben, ti non tes por que manchar, xa estuve, para que se manche cosanos máis, Exactamente, mira, neste caso, os últimos, mira unha cousa, por favor, ensinade eso. Mira como queren saltar e poñerse eles boca arriba. Mira, este sí que os vou, porque son os últimos, están un poquinho máis mollaos. Facemos así, e facemos así. Veña, eso. A ti non che pasa que cos anos voleste máis, non sei, si prudente ou si... No. Na, é unha cociña, mira, é unha cociña... Máis medoso, no. Non, é unha cociña, sinceramente, o de mancharme nunca fun, dame igual mancharme, traballar cas maus, é unha cousa que me gusta, son un privilexiado dende aquí. Moitas gracias a todos que nos ven, porque me deixades estar na cociña todos os días, entrar nas vosas casas, eso para min é unha auténtica maravilla, un agasallo, grazas de verdad. Pero neste caso, o que imos facer é darlle unha voltiña. Mirade, teño por aquí, oxe, non sei que lle pasou a Roy e máis a Sara que non me puxeron aí un historiete deste. Bueno, pode estar a todo. Unha culler. Traballan moito. A veces andamos das presas tamén. Como hinchar. Mirade, aí che vai. Imos dando unha voltiña a estas. Como reparto para todo o mundo, Son unha maravilla, Pago amigos en todas partes. Veña, aquí está. Ti cala, que hoxe tes un sorriso diferente. Bueno, non te me veñas arriba, Veña, home, veña. Mira, un chisquiño de aceite. E se temos por aquí unha pinga. Isto é moi grande para esas luriñas, con isto é máis que suficiente. Veña, imos quitando estes primeiros e imos botando eses, por suposto que sí. Mirade, aquí, así, imos tostando. Estes, así onde os vedes, están limpiños por dentro, evidentemente, pero esta tostada, cun pouquichiño de sal, que eu non botei, porque non quero botarlo agora, porque ten sabor a mar, e poderíase comer así perfectamente, vale? Imos facer o seguinte, seguir botando, e as cabezas tamén, veña. Estes últimos, sequiños xa dese papel de cociña, acordade sempre, saltan moitísimo menos desta maneira, vale? É unha pingueira máis de aceite, e listo. E as cabeciñas, pa dentro tamén, veña. Aí che van, perfecto. Limpamos un pouco xa así, e témolo listo, prácticamente. Unha pingueira máis, como vos dixen, de aceitiño, e selado, toda esta parte que a min me parece que me encanta. Despois, son pesado, seino, pero é importantísimo, eso que está a pasar aí, Lidia, xente na casa, é o que vai dar un pouco de sabor a esa tal. Deixo sen mover esta primeira razada e empezo a facer unha xuliana, neste caso de cebola, vale? Por qué? Porque paréceme que a cebola estamos cortando sempre en anaquiños pequenos, en este caso, neste guiso, xunto con eso, vamos levar algo diferente. Para que vexamos que o corte da cebola, neste caso finiño sí, pero que non é o máis significativo. Que leve cebola, que dá moito rezumento no guiso, veña. Pero que a poñas como che dé a gana, aí che vai. E eu, que son, como di miña rapaza, nunca choras ca cebola, eu creo que xa estou afeito a non chorar. Eu creo que depende da variedade de cebola, Bueno, é dos ollos que a miran. Sí
si choro, pero, por exemplo, con esta non, pero outras que picas ás veces sí que... Sabes por que non choras? A ver, por que non choro? Porque estás moi contenta. Bueno, xa estamos. Pero non, porque depende Non me fai falla compañía para estar contenta. Depende como cortes, vai máis gases ou menos gases na cebola. Non sabías, xa cho digo eu. Se tes un coitelo malo, cortas mal, esparramas e saque moito máis gas. Se tes un corte moito máis limpo, leva moito menos gas. Entonces, se tes un tipo que corta ben ou unha tipa que corta ben, estás ao lado dela, non che vai pasar nunca nada. Non vas chorar. Veña, isto por aquí, xa temos no seu sitio postos as cabeciñas, todo, baixamos lume, agora sí, damos unha pequena volta a algún que este menos doradiño e empezamos a quitar. Veña, pa aquí tamén. Mirade que está facendo como un pequeno caldo aí embaixo de todo, é o líquido que queda dentro da propia luriña. Eso despois é auténtico sabor. Non vos esquezades que isto é maravilla pura e dura. E xunto con estas cabeciñas que xa estamos poñendo aquí, que xa vos dixen eu, que un chisco de allo, un chisco de aceite valerían, vamos a meter a cebola. Baixamos o lume, que xa o fixemos, e pa dentro. Aí está, e aí está. Mirade. Listo, choiviña de cebola. Aí che vai. Veña, isto agora hai que guisar un pouco. Hoxe, collemos alliños, porfa. Hoxe tamén, xunto con isto, imos facer unha cousa que a veces non facemos, pero que queda moi ben, que é rustrir un anaquiño, ou, neste caso, o nabo, dentro do propio guiso, en vez de cocelo donde o principio, vale? Aquí, un chisquiño de aceite e agora sí. O nabo, sabes que é da mesma familia co brócoli, ca coliflor, co repolo, das crucíferas. Das crucíferas, sí. Pero é un tubérculo neste caso, non? Sí. Vale, e que ten moitas propiedades tamén, porque aquí comese moi pouco. É moito máis lixeiro que a pataca. Vale. Ten amidón, pero ten moito menos, ten máis porcentaxe de auga. Entonces, en comparación ca pataca é moito máis lixeiriño. Vale. Ten fibra tamén, do pouco que ten é amidón e fibra. Vale. E ten os famosos glicosinolatos que falamos, que están nas crucíferas, na mesma familia, que falamos noutros programas, cando falamos do brócoli, cando falamos do grelo, cando falamos da coliflor. En diferentes cantidades, pero ao ser da mesma familia, evidentemente tamén ten esas sustancias que axudan na Recórdanos que facían. Na prevención do cancro. Son compostos sulfurados que están relacionados ca prevención. Son un grupo de verduras moi interesante a nivel nutricional. Pois veña, máis nabos na túa vida, Vamos, non te rías. Veña, home, como que sí. A xente que lle ten medo a pataca, sobre todo xente que ten diabetes, que xa falamos moitas veces que non ten por que evitar a pataca, senón acompañala con verduras e tal, pero bueno, ainda así, pois se queremos, pois mira, sustituímos por nabos e xa está. Vale, o tema é un pouco ise, tamén xogar e non comer todos os días o mesmo. Eu son da xente que me gusta cambiar. Hai xente que lle gusta cambiar menos, bueno, pois xa sabemos. Para gustos, cores. Pero é super importante o que vos dicía antes, que hai unha... Ahora encontrase cada vez máis, pero non é fácil de encontrar aquí en Galicia. Pero hai un nabo que é como medio morado e medio amarelo. Ese nabo debe ter máis almidón e funciona un pouco máis parecido que a pataca. Este queda como máis enteiro. Pero xustamente iso é o que me gusta, para que non se desfaga tanto. E como esta vez a salsa vai a facer outro tipo de tal, pois a min gustame exactamente que quede enteiriño. Deixadame un segundiño. Darlle aquí unha remexida a esta cebola. Eso é. Que se vaya botando. Vamos botar tamén o allo. E xunto co allo, imos meterlle un pouco a ese nabo, xa veredes como imos facer. Veña, allo, tal, se queres ir pelando nos nabos, maravilloso. Básicamente tal, e xa está. Temos tamén feito unha das partes. E ademais teño que facer unha cousa que non me daba conta, pero temos que hidratar un pouco ese espagueti de mar, esa alga, que hoxe sí que teño preguntas para ti co tema das algas, porque creo que alguna vez xa falaches delas, dun tema de que había que ter cuidado por unha tal, que é realmente o que temos que dar, porque as algas é verdad que emprego moi poucas veces, pero falan tamén moi ben delas e das súas propiedades. Claro, é que as algas teñen grandes beneficios e grandes contraindicacións, todo o mundo, non? Vale. En beneficios, son alimentos moi densos, non? Nutricionalmente falando, pois son ricos en proteínas, son ricos en ferros, son ricos en minerales. Vale. É unha verdura, o primeiro de todo, na casa, para casa, é unha verdura. Nutricionalmente, enmarcaríamos nas verduras, nutricionalmente falando. Que tampouco hai problema, por exemplo, pola cantidad de sal que teñen, porque aínda que teñen moitísima sal, teñen moitísimo potasio. Sabemos que o potasio contrarrestra o sodio, polo cal non é tanto problema a sal. Que problemas teñen entón as algas? Teñen o problema do exceso de iodo e que poden estar contaminadas por metais pesados, vale, ambas cousas. Vale, metales pesados tamén poden coller, ves, non sabía, o do iodo sabía, pero outro non, vale, vale. Sí, que pasa co tema do iodo?
Nós temos uns límites seguros de consumo de iodo diarios. Se nos excedemos da cantidade, que van en función da idade tamén, non? Os nenos, a cantidade que precisan é menor que os adultos, non? Se nos excedemos na cantidade, podemos promover alteracións tiroideas, na tiroides, non? Vale. Por eso que non se recomenda abusar das algas, o sea, que formen unha parte minoritaria do prato, que non sexa algo que consumamos. Falan do 10%, secretario. De eso teño escoitado. Un segundo porque quero que o vexan antes de que o hidrate. E sigues falando, de verdad. Mira como vai isto. Isto está totalmente deshidratado. Hainas tamén en ensalada e veñen pois menos deshidratadas. Estas hai que meterás un pouco de auga agora, que é o que vou facer sen problema ningún. E como di ela, non nos podemos pasar. Pero neste caso, se as temos media oriña, xa se poden comer crúas tamén unha ensalada. Eu vou facer despois un pequeno guiso e que a propia auga que queda aquí tamén é un caldo para botar. Pero bueno, sigue falando porque é importante que a xente non teña medo, que sepa de que vai, pero que tampouco se poña a comer algas como se estuvera tolo. Hai que moderar. Especialmente hai especies, varían moitísimo na cantidade de iodo, depende da especie de alga. Sobre todo, a que máis é a kombu, que é a que se emprega normalmente para os caldos dashi xaponeses. Os caldos dashi dos japoneses, exactamente. Esa ten unha cantidade desorbitada de iodo. Vale. Desorbitada, en comparación con as outras algas. Vale, pero que pasan todos os japoneses que non lles pasa nada? Teñen. Os japoneses ten moitísimo problemas de tiroides, tanto de hipertiroidismo como de hipotiroidismo. É un problema, de feito, que teñen en Xapón bastante habitual, eh? Entonces, poderíase dicir que igual é pola kombu esa, non? O sea, unha das partes. Pero non... Pode ser pola alta ingesta de Colleme a outra tamén, si vamos a metelos todos, porfa. Pero sí, que teñen bastante problema con iso en Xapón. Despois, importante, non temos estudos da seguridade do consumo de algas na infancia. Por iso que na cativada hai que ter precaución co consumo de algas. E sobre todo tamén en outros períodos sensibles, como a lactancia ou como... Bueno, claro, iso é normal. Vale. Pero, por exemplo, para a lactancia, eu fío para todo, pero a lactancia non fala moito do iodo, que é moi importante. Sí, hai que asegurar uns niveis de iodo. De feito, se suplementa o iodo na lactancia. Pero claro, eso que teña entendido. Estamos falando dunha cantidade que é infinitamente menor da que teñen as algas. Vale, eso entendino, pero entonces... Unha cousa é asegurar uns mínimos, outra cousa é exceder 20 veces máis o máximo recomendado. Vale, pero se tomas pouquiña e sabes que especie non ten tanta tal, estaría ben tamén nese iodo, non? Na lactancia non. Na lactancia non, vale, perfecto. Na lactancia non. Inda que este controlado. Na lactancia non. Eu non me vou meter nesas cousas que non sei, xa cho digo agora tamén. Veña, cóllemese por aquí. Mira o que estou a facer. Neste caso, podería facer uns cubiños, podería cortar con a pataca, pero pareceme divertido, vale, neste caso, facer unha cousa tal que así, unhas rebandiñas. E agora vou rustrir un chisquiño aquí, xunto ca pasta de tomate, que se me colles a pasta de tomate, maravilla, dura e pura, mirade. Por aquí, así vou colocando. Mira o que temos, vale, para facer un pequeno repaso. Primeiro, xa sabemos que as algas no seu puntiño, vale? Para aquí. O que pasa é que cada vez hai máis, non sei se negocio, pero cada vez hai... Sí. Eu vexo algas en paquetiños, algas que ven deshidratadas ali, os caldos daxes dos que falas, para facer un pequeno brote, o sushi, o codio, a nori e tal. Bueno, o que pasa é que a nori parece papel, xa, parece que como está tan deshidratada. Entón, bueno, nós... Habrá civilizacións tamén que de comer tanto, xa falamos unha vez, teñan pois un pouco unha adaptación xenética para empregalas dunha maneira máis, pois bueno, non tan efímera como nós, pero nós de vez en cando tamén as podemos meter. Así que eu o que fago agora é que teño xa medio rustrida, mira a cor que me deixou esa luriña para aquí, e o que fago é o seguinte. Teño un azafrán ali tamén, pero o azafrán gústame que se poda infusionar. Por lo tanto, o primeiro que vou facer é meter por aquí un pouquichiño de tomate. Mirade como fiamos na receita. Un chisquiño de tomate por aquí. Eso é unha e dúas. Non máis, vale? Recordade que isto é un concentrado de tomate. Por lo tanto, vai por aí. Exactamente. Por lo tanto, é importante que non nos pasemos tampouco con el. Aquí limpamos un pouquiño e vamos a mover un pouco para limpar todo. Perfecto. Directamente, agora, rustrimos un segundiños de nada para que ese nabo tamén colla un pouco de sabor. Xa vos dixen que é unha cousa importante de saber que o nabo ten unha textura como un pouco menos fariñenta que a pataca, por lo tanto vai quedar con un pouco máis enteira. Non vos preocupedes por tostorretealo un pouquiño así. E o que fago eu agora é botarlle máis caldo. Cando o caldo este a ferver, vou coller unhas hebras, vou unas machacar ben, vou meter un pouco de caldo aquí, para que? Pois basicamente é directamente para que todo este no seu punto e poder infusionalo. Polo de agora, o único que nos queda, dame un pouquiño de viño, por favor, que isto sí o que quero. Ese chisquiño de viño aquí, antes de meter todo. Agora, lume forte,
E empezamos a pensar un chisco. Isto valería seguir botando, mollando con caldo ou propia auga. Dicímolo moitas veces, vale? Aquí, como xa empeza a rustrir así, vou darlle unha meneadiña máis. Isto hai que falar tamén con eles. Na cociña, todos son aromas, non? Tamén hai que mirar no ollo, porque non é o mesmo coller unha rebanda así de nabo cunha rebada máis pequena, e sobre todo do son. Cando isto empeza a quedarse en auga, fai como unha crepitación totalmente diferente. E aí, cando empeza aí, con ese lume forte, é cando lle boto eu un chisco dese viño bonito. Mirade, eso é. Veña, con ese viño deixamos que vapor un anaco, nada, 1 minuto, 2, porque é pouco, grazas, e témolo aí para botarlle isto. E deixeme un pouco as ameixas, un segundo, porque isto vai empezar a tal. Eso é. Ameixas por aquí. Mirade, moitas veces temos a historia de que metemos as ameixas e embadurrámolas de auga. A ameixa, para limpala ben, por favor, que sexa unha ameixa que vaya collendo o seu punto. Mirade que deixa bastante impureza e deixa moito máis así que se encharcamos de auga. Por que? Non me digas unha cousa que teñen que estar viviñas como están estas. Mira como saca a lingua esta. Onde vas, viña rula? Vale, que lle pasa a isto? Pásalle que se lle metes moita auga non lle parece que está no seu hábitat e, polo tanto, non se abre e non depura ela mesma. Pero se deixas un pouquiño e lle botas un chisco de sal, como neste caso que lle botamos antes, empezan a remexer un pouco, empezan a sacar máis da súa historia. Veña, aquí, que ao final son areas, que non te quedas para ti no guiso. Aquí, con isto xa feito, ese viño evaporado, con esas cores dese tomate concentrado que nos axuda un pouco o dos tempos, por eso gústame o tema. Eu cada día emprego máis. Seguro que os que estades aí todos os días con nós vedes que é tal cual así. Cada día emprego máis porque é unha solución maravillosa. Auga pa dentro, imos cubrir un anaquiño e imos intentar que o pouco almidón que ten tamén o noso nabo, máis unha cousa e outra, vai acallando un pouco, vale? Deixamos aí por se precisamos máis, e que empeza a ferver. Fervemos, cocemos, 10 minutinhos máis ou menos, facemos a infusión de azafrán, incorporamos un pouco esas ameixas, esa alguiña que xa está o espaguete a punto de tal, mirade como empeza a cambiar. Xa, mirade isto, por exemplo, como empeza a cambiar a súa estructura, a súa cor, e vai deixar este caldo prácticamente verde, acordadevos. Nada, 10 minutos, 15, para que ese nabo colla un pouco de textura, e nun chisquilichasqui, estamos aquí, va. Veña que xa estamos acabando nesta historia e teño que facer o tema do azafrán. Mirade, que vos dixen antes, moitas veces metemos a hebra, tal, a min casi que me gusta máis. Hai moitos trucos co azafrán, Sobre todo se vas por aí por a zona do Levante e compañía, un tosta cun pouco de papel de aluminio, outro mételle un mechiriño e tal, outro non sei que. Eu, cando vexo a xente que tal, eu non me quero complicar moito. A infusión pareceme que arrastra todos os sabores porque ten a teoría do calor e da cousiña esa, por lo tanto, nós facemos unha cousa tal que así, miolámolo un pouco, aí que queda prácticamente como un pó. Isto que fai un tipo que sigo eu, que fai moitísimos arroces, e me parece a cousa máis enxela do mundo, e tiramos. Mirade, aquí, guiso, que está xa, mira eses naviños, como están xa empezando a cristalizar, a poñerse no seu sitio. Nos collemos un chisco desta auga, que está quente, por eso vos dicía o da infusión, e tiramos por aquí. Vale, con esa pouca auga, a máis o azafrán ule, Cando é azafrán de verdad ten un... Moi característico. Sí, moi característico, un cheiro moi característico, sí, señor. Vale, eso por aí, facemos un pouco tal que así, intentamos limpalo todo, e vai pa dentro, mirade. Tará. Todo para dentro, exactamente, infusión feita e alcanzamos unha cousa. Aquí isto empeza a ter un pouco de sentido. Temos a cebola, ese pouco de allo, todo posto no seu sitio, xa remexindo. Se ves un pouco a salsa parece que tamén trabou. É Lidia, que vai facendo un pouco esa historia. Na casa non vedes tanto, pero sí, porque a burbulla, vale, dunha salsa un pouco trabada é diferente dunha salsa moi líquida. Fai diferente, entón esta fai como máis espesiña. Vale, temos agora todo o caldo que nos soltou tamén isto, e ainda temos o caldo que nos vai soltar a ameixa, entón tede cuidado moito co sal. Xunto, por favor, con esta historia. Mirade, aquí temos o espagueti que xa hidratou, e o que vos dixen, deixamos un anaquiño, 15-20 minutos máis, e vai sacando todo ese ruxe. E mira, estas son tal cual as que encontras na praia. ¿Sí? Eu xogaba cos meus colegas a darnos latigazos con estas, así cando son moi grandes, ou a poñelas de peluca. Como que non? A ver, quen aí da casa non puxo un pouco de peluca un ramallo destes. Vale, neste caso, vou facer uns cortes. Non me vou pasar, creo que tamén que teña un pouco de textura. O que me flipa é o ulido a mar.
O sea, o que cheira isto a mar non o sabedes vos Se ben. unha alga non cheira a mar, a ver que vai cheira. Facendo un pouco caso tamén o que nos di Lidia, vou coller estas pouquiñas, nada máis, para toda esta ración. Así, van quedar. Exactamente, así che van. Ao final, a alga é algo que dá moitísimo sabor. Moitísimo sabor, Fai exacto. falla empregar moita cantidade. Exactamente, pero bueno, por favor probadeas, dade ese puntiño, ten un toque crocante, están increíblemente ben. Colled unhas pouquiñas e ide probando tamén saborciños estas cousas. Como ademais teño algo de caldo, se preciso máis caldo, podo empregar perfectamente o do propio espagueti de mar neste caso, vale? Pero hai moitísimas, moitísimas. A min encántame. E se as tomas deshidratadas, a veces ponas como quelo, como tal, cando as deshidratas quedan como moi crunchy, e pareceme maravillosas tamén. Dan un toque increíble. Hai unha que chaman a alga percebe, incluso que é o codium, porque sabe un toque a percebe. Maravilla pura e dura. Veña, agora, o que facemos é unha presiña, por eso vos dixen, deste fideo, neste caso, mirad o fideo un segundiño. A ver se o podemos ver, compañeiros. Vou facer así, aquí, que me quedo un pouco quieto. O fideo é o típico da fideuá. Vale, que é o típico da fideuá? Eu fago fideuá co fideo do 0 ou do 2. E cando vou facer unha sopiña destas, prefiro un destes, que é o propio da fideuá que pon o nome. Porque ten un buratiño dentro, e encántame este puntiño que lle vai dar o guisote. Por lo tanto, non me paso, Mirad o que vou facer. Vai espesar tamén, un chisquitiño, e vou facendo así, máis que suficiente. Son 6 minutos esta pasta, máis ou menos, entre 6 e 9, depende do fabricante. Por lo tanto, xa teño a alga, teño todo. Collo un chisquiño máis desto, aproveito este caldo, vale, como vos dixen, para coller unha presiña del, mirade, e facemos tal que así. Se precisa un pouco máis de caldo, ímolo botar, vale, no medio da historia. Subimos lume, vale, e con todo feito, botamos isto tamén. Mirade, aí che vai, con ese caldiño, aproveitamos. Imos agora a colocar un pouco todo. Vai ser unha fideuá? Non. Vai ser un guisiño meloso porque entre o nabo, entre a fideuá... Sí, a máis característico. Isto sí que seguramente na vida o biches, porque inventeino escribindo, como vos dixen moitas veces. O sea, non, isto, todo eu seguro que non ten copyright, vale? Así que, facemos o seguinte, vale? Empezar a que ferva de contado. Mira que se vai poñer, e como son 5 ou 6 minutos, eso, mentras empeza a ferver, o que fago tamén é o seguinte, vale, collemos isto, debo ter... Dime, mira, este é un coador por aí, ti. Ese coador, porfa. Mándamo aquí, e xa veredes que cousa tan sinxela. Botamos as ameixas todas aquí, metemos unha lavada rapidamente a isto, por algunha area que pode estar aí, e o que fago é isto. Poñoas aquí, eso fervendo xa a pelouriños, e empezamos a colocar nesta ameixa ben bonita, mirade, aí, que se vai abrindo, que vai sacando do seu araumiña, entre os 5 minutos que ten ese fideo. E un pouco de tal, sobre todo, acordádemos, cando poñemos de novo a luriña, non estar moito tempo con ela, porque senón volva a encoirar, así que necesita pouquiños minutos. O suficiente xusto para que esas ameixas empecen a abrir, saquen o seu sabor, mira como saca a lingua aquela, e ter o noso historio. Si, un pouco de perexil por riba, como facemos sempre, aquí que esta está máis viva que vivín, mirade, aí, pa dentro, e a zampar, chisquilichasqui, estamos aquí. Moito mellor cerrar, Viña. Hoxe cociñamos guiso meloso de luriñas con ameixas. Comezamos dourando as luriñas cun chisco de aceite, ao mesmo tempo que picamos a cebola e os dentes de allo para rustrir, e de seguido incorporar os nabos e o tomate concentrado cun chisco de viño branco, deixando que evapore o alcohol para cubrir co caldo. Con todo no seu punto, voltamos para engadir ao noso guiso unhas febras de azafrán machucadas nun chisco de caldo quente, as algas previamente hidratadas e picadas e unha cullerada do seu propio líquido, xunto cos fideus e as luriñas, para nos últimos intres incorporar as ameixas, un pouco de perexil picado por riba e chama a familia que comeza a papatoria. Mamaíña do ceo que saiu daqui, Isto parecía unha fideuá ao principio, ao final é un guiso meloso de luriñas con nabo, con esas algas, eses espaguetes de mar que meten medo o sabor que dan e tamén o cheiro que parece que estamos na praia. Un pouquichiño de cebola, algo de allo, un pouco tamén dese fideuá. E fixemos o guisazo. Guisazo! Ben curioso. Do está, chevo! Aburiño!